Un tatuaje debajo del ombligo con una flechita que diga que eso es mío, y yo te subo el traje, bebo de tu río y con mi dedito te hago remolinos, y tu montañita yo la convierto en volcán, y con mi lengüita lava le voy a sacar y te hago complazco si tú me das eso, tocarte ahí, si me permites todas tus fantasías te las puedo cumplir, yo te complazco si tú me das eso, tocarte ahí, si me permites todas tus fantasías te las puedo. Que no ocupe tu lugar, que mierda recordarte. No hay una fórmula para odiar tus besos, ni una ecuación que el resultado lleva a eso. Por más que sume y multiplique me da menos. Ya que te fuiste, porfa no te vayas lejos. Por si quieres regresar, aquí te voy a esperar.
Sé que lo que digo a ti no te resbala. Puede que lo quieras, pero a mí me amas. Y aquí guardé tu lugar y mantengo el mismo número por si algún día me llamas. Piénsalo, los besitos y los abrazos allá en Nueva York. En pleno invierno, pero ellos te daban calor. Sé que igual que yo, lo llevaste todo en tu corazón. Fácil, rapidito conseguiste un reemplazo. Y de repente te buscaste un payaso. Ya sabes cómo estoy, también dónde encontrarme por si acaso. Ok, ay, comenzó la rumba, mamacita. Yo, señorita, señora, mire que está pasando las horas. De seguro esta noche se enamora. Al mismo le corro, gasto mis ahorros. Llámame pa' que le cante la boda. Ay, hombre, te voy a esperar. Ya ven y ven, mamita, ven, ya ven y ven. Conseguía una fresca, got myself some rum, cause where I'm from sometimes you need some. Me tomé mi trago y una princesa pasó por mi lado. La miré con ganas, con esa carita de fama. Ella miró, oh sí, ella pasó, oh no. Ella se volteó con una sonrisa. Tengo que bailar con esa muñequita. El DJ puso brinca y enseguida quise jalarla para la pista. Y cuando llegué, ay, llegó el tiburón y con él se me fue. Ahí está, el tiburón. Ahí está, el tiburón. Se la llevó el tiburón, el tiburón. El tiburón. Ahí está, el tiburón. Ahí está, el tiburón. Se la llevó el tiburón, el tiburón. No pares, Sigue, sigue, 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 no pares. sigue, sigue. Ok, Tato, encontré otra chica que estaba mejor. Bailamos 3 merengues de corrido y gozamos. Luego nos sentamos.
Non me dixades que non mola moitísimo, Eu digo, esta xente está feita de outra pasta, porque eu estou aí, con latirdo como vou, látemo o corazón diferente, o sea, látemo o ritmo do tambor. É que non vos dí así unha pregunta. Doeron as mans solo de mirar para ti. Doen as mans tocando isto, sí. Fortísimo aplauso para a Latexo Percusións, que ademais é xentiña da terra. Moi boa tarde, querida xentiña de Polo Mundo Adiante, e benvidos a todo o mundo, aos que estades aquí dentro, aos que estades aí fora, que seguro que ides a pasar un pouquiño de frío, porque non estabades aquí fai media hora cando entraba o vento por ali e salía por aí. Agora estáse de maravilla, de feito, depois vou quitar a chaqueta. Que tal estades? Eu encantada de estar aquí. Non vexo moito disfraz, pero bueno. A ver se oímos arreglando cando vayan pasando para dentro. No nombre da... Traio chuleta, porque senón todo non acorda. No nombre da Consellería de Cultura de Ribeira, damos a benvida ás entroidísimas autoridades competentes, e as incompetentes tamén. Un aplauso. Xa lle chega, veciñanza local e veciñanza estranxeira. Benvidos todo o mundo tamén. Visitantes e turistas, murgueiras, comparseiras, choqueiriños, entroidiños e carnavaleiros, xente de todo tipo. Benvidos todos á festa. Chegamos hasta aquí, hasta este escenario, acompañados da charanga Bebe Plus e máis de Latexo Percusións, co traballo que me costou a min fai uns anos aprender a dicir fanfarria farruxa, e vamos a ver, este ano non os trai. Co traballo que me costou. Pero bueno, era para dicirvos que agora xa o aprendín. Outro aplauso tamén para Musi Eventos, porque sempre están e ninguén os ve. Así que, aplauso porque nos van a poñer voz a todo mundo. Eu, o outro día, fun á festa do cocido. Fostedes á festa do cocido de Lalín? Non. Non foi ninguén? A rechispa, bueno, dous. Pois fun, e estuven ali a escoitar o pregón. E estaban así a dar o pregón, e dixía eu aos que estaban comigo, mi má como grita esa muller, que necesidade que ten un micrófono. E dinnos que estaban comigo, ti faz sempre igual. E dixo eu, pois sí que molesta. O sea, é que eu non son consciente de que teño micrófono e quero chegar aos que están alá fora. Saludade os que estades fora, a todos aqueles. E non me acorda que teño micrófono posto. Entonces, si vedes que estou gritando ahora mismo, non? Vale, vou a falar máis así, lo. Tendesme que chamar a atención, tendesme que dicir "Ei!". A ver, vamos a facer a prueba. "Ei!". Bueno, fano ben. Miren para chamar a atención como hai xente. Como vos gusta a caña, Bueno, vou intentar falar normal como se tuvera micrófono. E, antes de nada, vou a gritar, a ver, vamos facer outra prueba. Antes de nada, vou vos a dar... Vai ben, cara. Bueno, vai a marcha, Bueno, pois antes de nada vou recordar os premios aos cales sotan as murgas participantes e que están xa nas bases do concurso, que estou segura de que todo o mundo leu. Non? Non. Bueno, pois eso. Vamos a ter un primeiro premio de 1.000 euros, un segundo premio de 600 e un terceiro de 400. E despois vai haber outro premio de 800 euros para a millor murga local no caso de que o primeiro premio o leve unha murga estranxeira, para tirar polos da casa un pouco máis. Que non está nada mal, eu non sei se estades acostumbrados a que vos dian cheques así de 600 e tal, dicide, como me gusta este público. Bueno, e por si fora pouco, cada murga, cada comparsa, sea de adultos, sea de infantiles, van a ter unha gratificación de 200 euros por participar e por estar aí pasando frío, así que tamén... moi ben, moi ben. Que ollo non é acumulable cos premios.
Quero dicir, se lle toca o premio de 600, ten que renunciar ao de 200. Pode mudar a min. Bueno, vou explicar un pouquiño a dinámica do festival. Vexo que non estou gritando porque ninguén me chama a atención. Así, pois dicir, ei! Aí. Vou-vos explicar a orden das actuacións. Primeiro, subirán a actuar as comparsas e murgas infantiles, que estas non optan a premio, a concurso. Este ano temos 4 comparsas que son anos 50 e 70 de Alfaia, motoristas Fórmula 1, que esta debe de ser unha nova técnica de carreira que eu non entendo moi ben. Enseada encaixamos da asociación, sempre me gustou o mundo de traballo dicir esta palabra, asociación. E outra que tamén me costa moito é o camiño a seguir. É la mudanza del Tomasón. E vamos a ter tamén unha murga infantil co la reina de Asociación Aveira. E despois vamos a entrar ca actuación das murgas que se entran na categoría adulta, que serán os que van a participar, os que optan a premio. E irán en este orden. Primeiro, a Residencia do Maior de Ribeira, de Castiñeiras, Tarde, Mal e Arrastro, a Real e Ilustre Cofradía da Dorna, de Aquelarre Porto Xébara e a Asociación de Veciños de Carreira. Son desde Carreira, a maioría, ou... Moi ben, e agora, como sabedes, temos un jurado que vai a deliberar quen vai a ganar. E vouvolos a presentar. Evaluando complementos e vestuario, vamos a ter a Teresa Bretal, de Confecciones Teresa. Un aplauso. Evaluando música, vamos a ter a Sandri Millet. Evaluando posta en escena, teremos a Cristina Ribeiro, directora da Escola Municipal de Ballet. E claro, dixen eu Sandri Millet, e como eu só conoso, nin o presentín. Dixo eu, xa todo o mundo sabe quen é. Bueno, Sandri Millet, compositor, cantante e director da Orquesta Sons. Evaluando interpretación, teremos a Antía. Atención ca de títulos, Conselleira de Cultura, Mocidade, Benestar Animal, Medio Ambiente, e como lle eran poucos títulos, pois ademais tamén vai ostentar o título de presidenta do xurado. E despois teremos a Sara García, que é técnica de cultura e actuará como secretaria, miña prove, con voz pero sin voto. Nada deixan votar, pero bueno, falar deixan a falar. Como vedes, aquí sempre falta Eva, é que nos acaba de chegar a nova incorporación do xurado. Evaluando maquillaje e peluquería, temos a Eva Méndez, do Salón de Belleza. Eva Méndez, como o seu propio nombre indica, así que lle damos un aplauso de benvida, benvida. Chegou agora, E aí, nesa mesa de xurado, queda unha silla libre. E a silla libre hai na que ocupar. E que mellor maneira de ocupala con alguén do público. Pero claro, para escoller a alguén do público, que supoño que voluntarios hai moitos, non? A ver, levantade a man a xente voluntaria que queira vir de xurado. Ninguén. Levantade a man. Mira, que confianzas son esas. Eu chamo Menusca.
necesito que levantedes a man as persoas voluntarias. A ver, eu esperábame moitísima xente voluntaria porque podedes favorecer. Vos ides a puntuar, ides a estar aí nasa... Iso é un privilegio, é unha honra. É poñer os vosos puntos para a charanga ou a chirigota que máis vos guste. Levantade a man os voluntarios. Vale. Abaixade a man os menores de edad. Como vexo que poucos quedan, necesito unha persona que estea disfrazada. Veña, va. Adulta. Temos unha vaca leiteira, temos a reina dos bullicaos color rosa, dos tigretón, e temos por aquí unha que tamén quere vir. Hai máis disfrazados. Temos aquí un disfrazado de fotógrafo, que non conta. A ver, a vaca ou o tigretón color rosa? Vaca, levántate, porfi. Toro, pois hai que poñer máis seriedade porque se che confunde moito, Que che parece formar parte deste xurado tan espectacular que temos ali? Vai para lá, un aplauso. Aplaudídelle máis mentras vai co paseillo. Vai aí. Vai tomar asiento. Sí. Por favor, un aplauso, tome asiento, genial. Xa tendes gana de subir, verdad? Xa tendes gana de que empecen, non? Pois veña, agora sí que xa temos o xurado todo aí ao completo, imos a dar comenzo ca festa e cas actuacións. Como vos dixen, van a empezar as comparsas infantiles e a primeira delas é a comparsa da Asociación Cultural Alfaia. Están por aí? Pois ide subindo. Co título Anos 50 e 70. Por favor, fortísimo aplauso. Ensaiástedes moitísimo. Idelo a facer genial, a que sí? Pois, mira, o escenario todo voso e todo o público tamén. Fuerte aplauso. 창이가 좋아하는 랜덤 게임 게임 스타트. 아파트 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 kissy face sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink this, smoke free, party all night. Come back, girl, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy.
at the Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you, get you, get you. Hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Just meet me at Just meet me at the Just meet me at the Salí por aí. Moi ben, moi ben. Ui, perdón, perdón, que me metín. Faltaba o saludo final e vin eu aquí a meter a jamba. Fixeche de lo genial. Ai, moi ben, moi ben. Eu, se queredes, a marcho e a mesma, e damoslle tamén un fortísimo aplauso. Ela mesma. también reggaetón, la tengo bailando en el suelo. Es maníaca, maníaca, bailando. Y lo baila como nunca
por aquí. Por aquí, despacito, por aquí, por aquí. Moi ben, Non me dixades que non son unha alegría. Moi ben, fixeche de lo genial. Juventude vino tesoro, eu morta de frío ca chaqueta aquí. Siguen sendo as mismas. Bueno, pois vamos ca siguiente comparsa infantil, que o título temo un pouco desconcertada. Motoristas de Fórmula 1. Ese era o desconcierto meu. A importancia de poñer unha I entre unha palabra e outra. A mí non me cadraba moi ben. Dixo eu motoristas e Fórmula 1, como encaixa? Pero bueno, son motoristas e Fórmula 1. Aplauso. Ponlo en automático, semifanático. Cómo se siente si rebotan los neumáticos. A 150 aunque no haya prisa, y que solo sean testigos los parabrisas. Ponlo en automático, semifanático. Cómo se siente si rebotan los neumáticos. A 150 aunque no haya prisa, y que solo sean testigos los parabrisas. Yo quiero ver cómo se siente ese caño de escape. Hagamos un corrón con ese bate. Dígame usted si me permite que lo desbarate. Quiere que el cinturón te lo desate. Damos luz verde y se baja la bandera. Activo pa' empezar la carrera. Esto está muy lento, creo que me tiene en primera. Dale a fondo, papi, acelera. Y como en Ari, vamos a meterle gasolina. Te Ferrari, Ari. Sabes que Made in Argentina, que no cunda el pánico, que esta noche no se termina. Y si es necesario, lo estacionamos en la banquina. Y dentro del auto nos armamos un party. Los cuerpos bailando al ritmo de dale, don, dale. Tanto grito que se rompen los cristales. Es que usted está alterando mis signos vitales. Ponlo en automático, semifanático. Cómo se siente si rebotan los neumáticos. A 150 aunque no haya prisa, y que solo sean testigos los parabrisas. Ponlo en automático, semifanático. Cómo se siente si rebotan los neumáticos. A 150 aunque no haya prisa, y que solo sean testigos los parabrisas. Justicia privada, yo soy tu headliner. Estamos saltando, no somos Rider. Con este calor se sobrecalienta el aire. Cuando tú me tocas me prendo como el aire. Y como el Ari, vamos a meterle gasolina. Te Ferrari, Ari. Sabes que Made in Argentina, que no cunda el pánico, que esta noche no se termina. Y si es necesario, lo estacionamos en la banquina. Ponlo en automático, semifanático. Cómo se siente si rebotan los neumáticos. A 150 aunque no haya prisa, y que solo sean testigos los parabrisas. Ponlo en automático, semifanático. Cómo se siente si rebotan los neumáticos. A 150 aunque no haya prisa, y que solo sean testigos los parabrisas. Por aquí, despaciño. Genial, moi ben. Que preparada está esta. E agora ven a Fórmula 1. Esta era a parte motorista e agora ven a Fórmula 1. Fuerte aplauso para a Fórmula 1.
Lot of mercy, lot of mercy. Ya yo sé que es el flow con el crudo dembow, combinado con el bajo, eso te mueve a ti. Cuando te empieza a quebrar, pones el piso a temblar. Tú lo sabes muy bien, eso te mueve a ti. Como lo sabes hacer, nadie te gana a ti. Cuando te empiezas a mover, nadie te para a ti. Todas las chicas quisieran bailar así. Cuando suena el dembow, tú mandas por aquí. Si lo bailas, lígalo por ti. Si te sacan a bailar, tú le dices sí. Como lo mueves, sobre amén. De la cabeza a los pies, tú eres feliz. Si bailan así con el mismo sentir, con tanta candela, no puedes subir. La noche está joven, no puedo dormir porque lo hacemos así. Todo el mundo diga todo el mundo diga todo el mundo a danzar con el dembow. Todo el mundo diga todo el mundo diga todo el mundo a danzar con el dembow. Todo el mundo diga todo el mundo diga todo el mundo diga todo el mundo diga Konnichiwa 祭りだ祭りだつまりな踊りなのみな軽いサビだここは宴ばわびさび感じて雅な時間をたしなみな旗の色とか気にしない隔てるかは君次第打ち上げてみな喜びの花火ブラタタブラタタブラタタタタタタ刀は捨てたが心は武士生き金光る楽器弾く指世界中揺らす音楽が俺らにとっての武器todo el mundo a danzar con el dembow. Todo el mundo diga todo el mundo diga todo el mundo a danzar con el dembow. Todo el mundo diga todo el mundo diga todo el mundo diga todo el mundo a danzar con el dembow. Todo el mundo diga Moi ben. Eu vou aquí que me teñen que chivar. Cambios de plans. E iba a dicir que eu, a ver, últimamente xa non salo moito por aí de marcha por dúas cousas. Unha porque se me dá o sono antes de tempo e outra cousa é porque eu vexo moverse esta xente e eu ainda non paso deste paso para todo. Póñeme unha canción desas e xa non sei moverme. Pero vexo que as novas xeracións están moi ben preparadas, máis que nós. Porque a donde imos a bailar os que xa temos unha edad ou dúas? Non hai. Non hai, en Ribeira non hai. Bueno, vamos a seguir agora ca comparsa da Escola de Baile Tomasón con título La Mudanza. Aí o veñen. As fillós.
Benito, hijo de Benito, le decían Tito, el mayor de 6, trabajando desde chamaquito, guiando camiones como el pai y el abuelo. Aunque su sueño siempre fue ser ingeniero, un día Tonito lo invitó para hacer una mudanza, para buscar salguito, par de pesos, para algo alcanza. Gracias a Dios que ese día no estaba bici, porque en la mudanza fue donde conoció a Lizzy, la menor de 3 que se criaron con doña Juanita, porque su papá y mamá partieron estando chiquita. Prometió graduarse antes de casarse y lo cumplió diciembre del 9-2. Con Tito se casó antes de irse para el Mirante, donde se conocieron, vivieron en Morovi, en donde hicieron al nene, que en Bayamón por primera vez vieron. Un aplauso pa' mami y papi, porque en verdad rompieron. Gracias mami por parirme aquí. Ey, el mejor de la nueva porque me crié en la vieja. Gracias a mami y papi por todos los jalos en oreja. Nunca me han visto en la calle ni en los podcasts dando queja. Tratan de medir fuerza y no pueden ni en pareja. Calle sol, calle luna, estrella en la noche oscura. Yo no canto reggae, pero sí cultura de Borinquen, PR, archipiélago perfecto. En el mundo entero ya conocen mi dialecto, mi jerga. A mí me importa un bicho lo que a ti te vale verga. Aquí mataron gente por sacar la bandera. Por eso es que ahora yo la llevo donde quiera, cabrón, ¿qué fue? Esto está peligroso. Si mañana muero yo espero que nunca olviden mi rostro y pongan un tema mío el día que traigan a Otto. En la caja la bandera azul clarito y que recuerden que siempre fui yo, siempre fui Benito. Meterle más que yo, tú eres loco. Cabrón, tú eres loco. Lo que tú digas, me importa poco. A mí me quieren como a ti, y soy serio como Coto. Lugia, oh, oh. Cabrón, yo soy legendario. Le meto con cojones y con ovario. Millonario sin dejar de ser del barrio, pa' que sepa. Aprieta, chamaquito, aprieta. De aquí nadie me saca, de aquí yo no me muevo. Dile que esta es mi casa, donde nació mi abuelo. De aquí nadie me saca. Mudanza feita, xa quedou lista. Ángel, ti acórdate de cortarme o micrófono cando non este en escena, porque ali depois falo cousas que non vistes, bueno, cousas do directo. Vexo-vos, esperade aí, A ver, si alguén de atrás, porque a verdade é que se está indo xente, están quedando sillas por aquí vacías, e hai varias, o sea, que se alguén dos que estades atrás vos queredes sentar, pasade sin medo, empujade, vindo, e sentadevos, porque hai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aquí hai unha fila. Pero isto tamén vos vou dicir, é o primeiro que chega, colla. E non vos vexo moi apurando. Pero bueno, ainda quedan por aquí tamén algunhas, así que podedes vos ir sentando. Eu penso que a estas alturas vamos a ter que poñer a facer algo. Porque estades aí como así, eu vexo aplatanamento. Aí, no medio, aplatanamento. Queda para despois, porque eu non me dera conta de que se subiran. Hola, que tal? Todo ben? Todo ben? Sí? Bueno, pois xa marcho, pero preparadevos para despois, que vos vou poñer a bailar un pouco. Queda con vos a comparsa da asociación Enxiada Encaixamos. Fuerte aplauso, por favor. Fuerte, fuerte.
Debes brindar amor para después pedir. Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida y hay que darle gracias siempre a la vida, a la vida, a la vida, a la vida. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba. Disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba. Disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Cuando estés perdido y no sepas dónde vas, recuerda de dónde vienes y qué bien te sentirás. Siempre que llueve escampa son consejos de mamá y con la bendición de tus ancestros llegarás. Tambor, tambor, tambor que llama tambor. Tambor, tambor, tambor de mi madre tierra. Tambor, tambor, tambor que llama tambor. Tambor, tambor, tambor de mi madre tierra. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Caer es permitido y levantarse es obligado. No tienes piedras al vecino si de cristal es tu tejado. Pero que ladra, no te asustes, nunca te morderá. Que con la bendición de tus ancestros llegarás. Tambor, tambor, tambor que llama tambor. Tambor, tambor, tambor de mi madre tierra. Tambor, tambor, tambor que llama tambor. Tambor, tambor, tambor de mi madre tierra. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas. La la la, la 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 la. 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 Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas. Aplausísimo, fuertísimo, por aquí, por aquí. Ah, van a formar. Entón non, entón como vos besades, entón como que ides a volver a salir, non? Vale, pois entón, segunda actuación, pero merecen igual un fortísimo aplauso para a segunda. E unha letra. Enxiada, encaixamos. Enxiada, encaixamos. Moi ben. A ver. Queres explicalo? É que así a xente non se entera. Parece que me estás dicindo un secreto. Transmítelo ti despois. Porque encaixamos, porque incluímos tamén o autismo na nosa asociación. Non me vai acordar todo o recado, pero eu queríalle facer unha pregunta aquí a esta fermosura. Ven aquí, letra A, ven. Ven. Como te chamas? María. E ti?
Como te chamas? Elena. Daniela. E ti como te chamas? Manuel. E vamos a ver, ven aquí ti, que me falas máis. Pónteme cara ao público porque queremos che ver. Canto tempo levades bailando para bailar así de ben? Onta noite. Pero non, esas cousas non se din, di, muchos meses. Bueno, muchos meses. Moito esfuerzo, verdad? Sí. Sí. Mira, ven aquí, ven, Elena. Daniela, ven. Ti ves toda esta xente que está aí? Non ten nin idea de bailar, ni unha. Cantos meses levas bailando para estar hoxe aquí neste escenario? Dille 10. 10 meses, ni máis ni menos, bailando para que hoxe estuverades aí, sentados e sentadas todas, e que non lle aplaudirades hasta que temblara a carpa de arriba, lo. Va, Daniela, va. Bueno, pois agora sí, se queredes baixades, se non seguide aquí, se queres dar o recado ti, porque eu... Sí? Moitísimas gracias. Sigo vos vendo, sosos que non besas, Eu a estas alturas non estou gritando. É que vos dixen que tiñades que facer. Excuso de presentar. Vamos alá, camurja infantil da Asociación Abeira, co título La Reina. Fuertísimo aplauso. Con otra persona para ti y que quieres buscarme
puede ser rey si no tiene a la reina. Esta noche por ley, yo sé que te despeina. Cuando no comemos a tu hija, nadie te lo hace como lo hace la reina. Que tú no puedes ser rey si no tienes a la reina. Esta noche por ley, yo sé que te despeina. Cuando no comemos a tu hija, nadie te lo hace como lo hace la reina. Si te veo con ella, sé que rápido te late, pero no hay competencia y yo le di su jaque mate. Tú tienes un alfil, pero sin fil, y a tu jeva hay que darle kill bill, pero yo aquí, natural chill, unos boobies y labios sin fil. Ay, amor, cuando te toco no hay que explicar que tú no puedes ser rey si no tienes a la reina. La noche por ley, yo sé que te despeina. Cuando no comemos a tu hija, nadie te lo hace como lo hace la reina. Como lo hace la reina. ¿Y qué hace ella contigo? Si no juega mi liga, tú y yo no somos amigos. Mejor que te lo diga. Devuélvete conmigo pa' que la noche siga. Pero otra vez tú no puedes ser rey si no tienes a la reina. Esta noche por ley, yo sé quién te despeina. Cuando no comemos tú y yo. Come on! Como lo hace la reina. Díselo. La gente como lo hace la reina. Pero que ben o fixeron, Boas instruccións. Sí. Bueno, pois unha vez finalizadas as comparsas e a murga que non participaban no concurso, agora vamos a empezar co concurso de verdad. Daqui xa empezamos a falar en serio e xa podemos dicir que xa van a empezar a ganar o pan os membros do xurado, porque están aí e eu hasta ahora non lle vin facer moito, tamén a verdad, vos direi. Nin a vos tampouco, porque eu non sei, tendes frío pola parte dali? E non sabedes que sacando as mans dos bolsillos e aplaudindo entras en calor? Sabías ou non? Non sabíades, non? Ángel, ponme aí o palito, Vamos a facer, antes de empezar o concurso, vamos a facer un ejercicio. Todo mundo ten que facer este ejercicio. Porque ahora vamos a entrar xa en cousas serias de concurso e quero máis movimento por aí no público, que ao vexo así un pouquiño. Entón, espera que eu te diga. E se levantamos de así, que ninguén os deixou na casa. Vale. Sabedes que isto vamos a chamar?
palo. Si collemos pequeniño, vamos a chamar palito. Onde tenden os dedos? Sabedos para fora. Aí estamos, Concho. Palo, palito, e. Palo, palito, e. E agora vamos a facer con música. Prova de vos que non me saquedes os dedos para fora. Ángel, dalle ao play. Conocedela todos e todas, estou segura. Os que tendes 2 ou 3 edades. Mais alto. Palo, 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 palito, palo, palo, palito, palo, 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 palito, palo, palo, palito, palo, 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 palito, palo, palo, palito, palo, palo, Pois agora xa que entramos así todos en calor, hasta entrín eu en calor, vamos alá ca primeira das murjas que entran xa en concurso. Murja da Residencia do Maior de Ribeira. Eu collín un cachiño que di para disfrutar do entroido en moi boa compañía coa xente de Ribeira que está chea de alegría. Di así, atendede ao resto da canción. Vamos alá, veña. Aplauso.
Bueno, o resto dos integrantes desta murga estaban aquí sentadiños en primeira fila vigilando que todo fose ben. Todo foi ben. Fixérono ben. Se non, vale. Bueno, como teñen que marchar, e temos aquí aos integrantes en silliñas de rodas, van a salir así por aí, se tal o sitio, saliren agradecidos todos, vale? Nós continuamos. Ahora vamos ca murga de Castiñeiras. O título é Estudié para ladrona e nos roubaron la carrera. A verdade é que con humor veñen a darlle un tirón de orellas aos políticos, pero en cada estribillo recórdannos de Castiñeiras veñen para celebrar esta bonita festa do carnaval. Epa, Castiñeiras! Vamos alá. Forte aplauso. Hola, señor Campaña, ¿está por ahí? José Campaña, levántese usted. Gracias por hacernos esta preciosa murga que nos va a hacer ganar ese cheque.
Bueno, moi ben, Encantado de roubar, non? Porque caille todo no chan, e tal. Vemos a policía. Alto a Guardia Viril. Todas ao chan. Vimos armados. Cabo. Unha ráfaga de apercibimento que o can de Castiñeiras, estas de Castiñeiras son moi peligrosas. Moito cuidado ca xente esta de Castiñeiras, que veñen a roubar. Adiós. Toma, amigo, billetes. Gracias. Espera que se lle olvidou algo. Ves? Deben de ser tipo como Robin Hood. Eso estaba dentro da... Deben de ser como tipo Robin Hood, rouban nun lado e veñen aquí a repartir cos que máis gana teñen de caramelos. Vedes este bolsiño que teño aquí? A que chulo? Pois non é meu. Caeulle a alguén. Non, apareceu ali tirado. Si alguén iba a dicir, si ninguén o reclama, levo eu que me gusta. Pero é teu, lo. Bueno, pois entón nada. De nada. Bueno, a cousa vai estando reñida, porque agora xa hai un pouco máis de marchille así, non? Non credes? A xente que estades por aí por fora, de verdad, para este lado de aquí, hai algunhas sillas, si queredes vir máis para aquí. Bueno, vamos alá o que nos ven aí, Vamos alá ca siguiente murga, que se chaman Tarde, Mal e Arrastro. Eu con ese título xa me imagino como podes... Pero se estaba na coreografía. Avisádeme destas cousas, que vou maior. Xa non sei por onde iba, pero vou empezar. Murga, Tarde, Mal e Arrastro, co título El reino de Bastel, e collín un cachiño, que foi o que máis me gustou da murga, que di así: atentos e atentas. 3 mulleres na peluquería quixeron liala no carnaval. Unha murga é o que nos fai falta é liar algún cachondo máis. O sea, isto xa... Fuerte aplauso, vamos alá. Tarde, Mal e Arrastro. Vamos pasando. Mirade que cousa maravillosa.
ese rey si no tiene a la reina? Esta noche por ley yo sé que te peina cuando nos comemos tú y yo. Como lo hace la reina. Como lo hace la reina. Como lo hace la reina. Díselo. Ey, ey. No la gente go, go, go. Como lo hace la reina. Tá? Moi ben. Bueno, genial, non? A cousa vai mellorando por momentos, eu penso que ali o xurado ten moito que facer. Bueno, tamén son de abondo, tampouco non é tanta a cousa, quero dicir que levádelo ben, non? Vai ben. Bueno, pois eso, sin problema. O toro ben. Vale. Sí, sí. O Nai está máis preocupado que a min co das sillas. Eu sigo insistindo que aquí hai polo menos 7 sillas, 8, ali hai 3 ou 4, 5. Pero esta xente é da xente que lle gusta estar de pé. O Nai non quere sentarse. Eu, se houbera maneira de podías apagar o Nordés hasta as 12 da noite ou así, non podes. Bueno, pois, nada. Seguimos ca caçadora. Que tal o estades pasando, ben, eh? Bueno, a cousa vai a mellorar, eh? Vamos alá. Vamos agora ca murga da Real Cofradía da Dorna. Co título, fantástico título, titúlase A da Dorna. Acabaronselle todas as inspiracións na letra de Ormío. E eu collín un cachiño que di así: somos perroflautas, a tropa do carallo. Este ano, polo entroido, temos o premio ganado. Eles pensan, pero aquí hai que sudalo, eh? Hai que sudalo. Fuerte aplauso, por favor. Pero fuerte, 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 fuerte.
Vale. Pero acabastedes ou non? Pois, se acabastedes, hai que ir indo. Por ali. É que esta xente faise no escenario e depois para botalos fora. Non sei se hai algún técnico por aquí, técnico de escenario, que aquí debeu de abanear algo, digo en serio, está rompido. Entón, hai que poñer aquí algo. Bueno, co aviso de que non chegue moito ali á esquina, o que se nos ven agora, Cuidado. Agora ven a Murga Aquelarre Portus Évora. E diredes vos, que significa? Pois eu tampouco non o sei. O título é As Valquirias Guerreiras. Iso xa nos di un pouco máis. Pero eu collín un cachiño da Murga que me encantou, e quero vola dicir porque ao mellor despois, cando empezan a cantar todos xuntos, non se entera un do que están dicindo, pero isto gustoume. E o cachiño di, non sei de onde veñen, deben de vir do estranxeiro, porque di así: vimos cheiñas de sede, é o primeiro que se ve, é o club dos jubilados, e non podemos beber. Digo eu que deben de ser do estranxeiro cando pensan que aquí os do club de jubilado non beben. O sea, aquí podese beber en todos os sitios, no club dos jubilados e máis en nos outros. Pois veña, vamos a deixar que vayan pasando, fuertes aplauso, arriba as Valquirias Guerreiras. Que fermosos trases, Non me dixades, Ángel, é que temos un problema. Isto para que tomen nota as autoridades competentes que dis que veñen do son é que no son teñen un escenario máis grande. O problema enorme, máis grande non, enorme, e non collen. ¿Dónde está montado ese escenario? En el puerto. Mira, eu doulles unha solución, que se safen, porque os vos artistas teñense que acoplar ao que hai,
ou levámolas ao puerto e que nos lancen ali, con frío e todo incluído, E cas 12.000 plumas que levan encima. Veña, va, veña, va, veña, que se pode. Música, please. Que vento fai, Dios mío.
Ah. Bueno. Que tal imos levando o frío? Que sea o peor, me parece a min. Que? E onde queda o meu afán de protagonismo? Podedesme tapar, que eu vou falar igual. Estou gritando, non? Por que non? Que tendes que facer? Bueno, pois, vou falar así. Se falo así, oídesme igual, non? Eu iso non concibo na miña cabeza. Eu na miña cabeza falar así é que me oia a xente non o entendo. Bueno, vamos alá ca derradeira, e non por iso menos importante, murga desta noite. A murga é da Asociación de Veciños de Carreira e o título é As voltas da vida. Vanse a meter en funduras políticas, pero, bueno, eu recollín o estribillo que é o que máis me gustou, para non desvelar secretos, que di así: amigos para sempre, recarallo hai que ven, amigos todos aquí, non sobra ninguén. É bonito ou non é bonito? Pois vamos a dar un aplauso ben fuerte e vamos a dar a benvida. Suerte. Desarrollar, con rollo ese
4 anos despois.
público. Genial, Bueno. Salimos por aquí, por este ladiño de aquí, á man dereita. Eu suponse que non podo opinar porque teño que ser neutral. Pero a mí púsoseme piel de jaliña e non foi polo frío. Bueno, vámonos a acompañar con un aplauso mentras van baixando. Moitísimas gracias. Moi ben. Moi bien. Bueno, pois nada, esta era a última actuación, así que agora, para darlle... Estou gritando, non? Pois, para darlle tempo agora de liberación ao xurado, vou a deleitarvos, que sei que o estades esperando, vou-vos a deleitar cunha canción. Vou-vos a cantar en directo. Ángel, ponnos aí Mariló. No medio da noite, nun barco vapor, camiño da Habana, viña Mariló, cheiña de frío. Pero, a ver, muller. Nadar pa comer. Que fas? Que fas? Que fas? Que? Que fas? Que pasa? Como te atreves a joderme a canción? A ver. Espera, vamos a ver. A ver. Pero a ti quen te invitou a vir? A ver, Ana, eu quero che moito, e sábelo ben, e vales pa todo ou pa casi todo, pero pa cantar non, corazón. Esa é a túa opinión porque a canción era túa, pero eu estaba estropeando a canción. A ver, algún día ensayamos xuntos e podes cantala comigo, vale? Pero ainda non estás preparada. Non estou preparada. No. Non son para cantar. Ahora sí que es... Bueno, a ver, eu estou segurísima que vin a este mundo con un motivo, pero non é nin calcetar, nin janchillar, nin palillar, e polo visto tampouco é cantarlo. No, ahora si queredes receto vos a todos unha pastilliña para o frío, que vos falta fai. Bueno, deixo-vos aquí co profesional que mentras o xurado delibera e tal, aquí Xandre Millé vai-nos a cantar, el si que canta ben, eu non. Que tamén, vou-vos a dicir unha cousa, fixen un paripé, que cantar podo cantar millor. Pero tamén vos vou dicir unha cousa, díxenlle, déixame cantar unha estrofa ou dúas, e cando ves que estropeo moito a canción, párame, porque estaba así medio ensayado, non? E xa pensei que non me paraba hasta os tribillos. Joder, estabas no teu momento. Estaba pasando mal, Estabas no teu momento. No, estaba pasando mal. Con todos vos, Xandre Millé, un aplauso fuertísimo. Rosiñas. Dun fermoso soño despertei, no que escribía esta canción, onde o vento era miña voz e a miña música erades todos vos. E aquí estou, aquí de novo estou, diante de vos, coa miña humilde voz.
esas cancións que nos fan saltar, grazas ás cancións que nos fan chorar, esas que che arrepían a alma, encollen o corazón, grazas a todas las cancións. Vamos arriba. Grazas ás cancións que nos fan saltar, grazas ás cancións que nos fan chorar, e grazas aos que bebedes da fonte das miñas verbas, grazas, simplemente grazas. Abro os ollos sen saber por qué, collo lápiz, goma e papel, nestas verbas que estás a escoitar, toda a miña pel quero deixar, e aquí estou, aquí de novo estou, diante de vos, coa miña humilde voz. Arriba! E grazas ás cancións que nos fan saltar, grazas ás cancións que nos fan chorar, esas que che arrepían a alma, encollen o corazón, grazas a todas las cancións. Ahora sí que no palmas, grazas ás cancións que nos fan saltar. Ahora vos. E grazas aos que bebedes da fonte das miñas verbas, grazas, simplemente grazas. Más arriba. Wow, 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 simplemente grazas. Moitísimas gracias a todos. Esta canción para os da Guiño. O que sabe, sabe, ou non? Pero bueno, tampouco era tanta a diferencia, Eu tamén o fago ben, diolo paje. Bueno, eu xa que estades aquí agora así todas reunidas, quería vos acordar de que non todo é festa, vale? Quería vos acordar de que temos difuntiño na parroquia, que o finado Felipe de Ribeira, sabedes quen era? Pois o fallecido que vai a estar confortado con fillós milindros e caña das ervas e licor café, entre outras cousas, e a súa familia, fillos e familia, invítanvos a afogar as penas con dulces de entroido o 5 de marzo, que está aí á volta da esquina. E a salida do acompañamento do empalmado finado será desde a Plaza do Porto, desde onde dali, recorrendo as calles, e depois virá para aquí, para ser incinerado e depois para afogar as penas. O día 5, sí, así sobre as 7:30, pois teremos o enterro do noso Felipe de Ribeira. Que vos parece? Esperamos vos aí, Diolo teña na gloria moitos anos sin nós. Bueno, e chegou o momento máis esperado e máis ansiado por todo o mundo, porque xa temos ganadores. Que paixo viñemos, non? Para facer entrega dos premios e dos cheques de gratificación, vamos a pedir a presencia no escenario
da conselleira Antía. Vamos a dar un aplauso mentras a muller se move, aparta as sillas. É un dereito. Bueno, a ver si ven o doble tamén, pero sí, está medio fotocopiada. Nada, que aquí a nosa querida Antía é Antía Bis Plus. Vai-nos a deleitar. Espera, que eu tamén teño aquí un micrófono, O que pasa é que non me acordaba de quitalo. Espera, aí está. Hoxe parecese máis a min ela que eu, Que houve xente que non me conoceu hoxe, que se me quedaron así, e eu, hola. E digo, ai, és ti, digo, que mal me fai non afeitarme, nada, desde que logo. Antía ven aquí para deleitarnos cunhas aburridísimas palabras, porque é responsable número 1. Entón, pois, dalle caña aí. Bueno, gracias. De nada, de nada. Por entreternos aquí toda a tarde, co frío que fai, Co frío que fai, co frío que que fai, sei que é co frío que complicado. sei, no que repetir. Bueno, moitísimas gracias a todos e a todas por estar aquí hoxe. Quero darlle primeiramente un forte aplauso a todas as entidades que estuvestes aquí hoxe, sobre todo aguantando ese frío, por favor, a todas, sen excepción algunha. Quedóusenos a carpa pequena, que dicían antes, que amplíen o palco, pois efectivamente, pois a mí pareceme moi ben, porque se lle damos máis cartos á cultura, podemos ampliar o palco. Eu, pa todo con eso, pa todo. Pero, bueno, hai que facer as contas, hai que facer como se pode, non? Pero, bueno, penso que bastante ben, non dentro do que cabe. Tamén lle quero dar as gracias a todos os técnicos de cultura, conserxería, pois musieventos, non, todas as persoas que están facendo isto posible, porque comigo sola, obviamente, non se podería facer. E, por suposto, ao xurado que está aí, por amor á arte, que simplemente din, pois sí, queremos estar, e aquí están pasando un domingo á tarde, a conto de nada, a conto de que lles gusta isto, e xa está, de verdade, Entón, creo que tamén ten moito mérito, non? E ben, pola miña parte, non me vou enredar moito, só vos quero dicir que, bueno, este creo que é o día grande do Entroido, non? As murgas sempre foron así, pois a parte o mellor máis importante do Entroido de Ribeira. É certo que este ano tivemos que trasladalas a un domingo, non? Non por cousa miña ou porque a mí me gusta a idea, pero, bueno, ao final, pois somos un goberno representado, non? Eu represento a parte do povo, pero hai máis xente que o representa e, obviamente, pois iso ten que ser democrático e é así. Pero penso que, máis alá diso, ainda que a Concellería de Cultura sí que queira o martes de Entroido festivo, pois... sí que o queremos. Podemos votar, escoller 3 festivos locais e xa non habría ningún problema. Todos contentos, verdad? E cultura tamén, porque habería máis festa aínda. Pero, bueno, eso sí que non é culpa de ningún representante, hai que escoller 2 e, bueno, hai que negociar, non? Pero, bueno, penso que sí que quixemos ou axudamos un poquinho a reforzarlo, non? Quero vos contar un poquinho as novidades que fixemos este ano. Para empezar, ampliamos os premios que hai de disfraces, que creo que moitas e moitos xa onta noite saístedes e estuvestedes fichando neses bares que quixeron anotarse ao concurso. Moitísimas grazas aos bares que se anotaron, porque ao final é unha cousa que facemos para intentar facilitar, non, que a hostelería se mova nesta época do ano. Ampliamos o concurso a todo Entroido, é dicir, se vos saídes mañá e vos disfrazades e queredes mandar unha foto, podedes enviala a comercio@ribeira.gal, porque se vos vai a puntuar e podedes formar parte dese concurso, vale? E logo tamén fixemos unha categoría extra para poñer en valor ao noso Felipiño, que se enterra este mércores, non? E queremos facer, pois, efectivamente, pois que no Felipe vos poidades quitar fotos e tamén mandar e ter un premio. Porque unha cousa vos digo, creo que a veces, claro, somos de aquí todas e todos e non lle poñemos valor ao noso Entroido, pero Entroido é unha festividade de Galiza, pero é moi variada en todo Galiza, En moitos sitios de Galiza non teñen o Felipe. Eu estudei en Ourense, cando estaba ali falaba do Felipe e dixen, pero este tipo quen é? Quen é? É certo. E da Murga tampouco. Por iso creo que este día marca un dos días máis importantes, sexa en domingo, sexa en martes, sexa cando sexa. A Murga é iso, non? É o que se fai no Entroido, é aproveitar o humor e a sátira para criticar os ricos, para criticar os políticos, para criticar a tua nai, para criticar o que faga falla, non? Para dicir a través diso o que non nos gusta. E ten que picar, ten que proer, por suposto, e eu douvos os parabéns, de verdade, por facer todas estas letras tan ingeniosas,
cas coreografías, cos traxes, con todo o traballo que fixestedes, porque é preciso, por suposto que sí, a ninguén lle ten que molestar, para iso están as murgas, e os políticos temos que estar aquí para escoitalas, para reflexionalas e para cambiar as cousas que sexen precisas. Claro que sí, por iso estamos aquí. E ben, pechando pois estas murgas de 2025, non sei se queres que diga xa os premios ou se xa o vas a dicir ti ou como facemos. E despois dis que nos iba a enrollar. O que sí que quería dicir é que este ano... Espera, que non acabou. Non se enrolla, pero... É que un tema que a mí me xurdiu ano pasado. Bueno, temos persoas que veñen de fora a facer aquí as murgas e a acompañar e, bueno, impresionarnos cas súas murgas, non? Porque, claro que hai xente que di que ten que ser un premio para a xente daqui. Bueno, vamos a ver. Hai persoas aquí que se traballan moitísimo iso, non? Que están todo o ano dedicándose á murga e teñen moitísimo mérito. Xa se ve nos traxes, non? Nas coreografías. Entón, creo que salta á vista. Entón, non sería xusto iso, pero para mí, como concelleira de Cultura, tampouco sería xusto non poñer en valor o tecido social e cultural. No sentido de que as asociacións daqui de Ribeira non é que estedes preparando as murgas todo o ano, porque facedes moitas actividades ao longo de todo o ano, pero penso que, xa que facedes o esforzo en estar nas murgas e preparalas, pois tamén hai que ter un detalle, non? Por iso abrimos esa categoría de murga local para poñervos en valor. É que no caso de que non haxa un primeiro premio para unha murga local, pois que houbera unha posibilidade aí. Vale, esa foi a razón pola que quixemos engadir iso como novidade, porque me pareció xusto. Non sei que vos parece a vos, pero pois fixémolo ca boa intención, non? E agora xa lle deixo a Nusca, que xa falín bastante. Que fai frío, verdad? Xa está, xa rematín, que o sepas. Eu fai como a todos os políticos, non me voi a enrollar mucho e puxestes a xente toda a bostezar. Eu xa non sei se traían o sono da casa feito ou se yo aquelas... Que non, muller, que non. Pero bueno, vamos a continuar, pero ahora, antes de darvos un pouquinho máis de intriga, fai falta, queríamos pedir aquí no escenario a presencia de todos os componentes do xurado, porque lle queríamos facer entrega dun agasallo e devos levantando, dadevos por aludidos e tal, mentras chegades a eso, en recordo deste día, máis por agradecemento de asumiren a difícil tarea de puntuar e de tal. Entón, vamos a dar un aplauso a esta xente que leva aí tamén toda a tarde cunha traballeira tremenda. Hoy me muero yo, pequeña, échate pa' acá. Quiero su carita pintada en mi corazón y le dije al pintor que no se pueda borrar. Quiero su carita pintada en mi corazón y le dije al pintor que no se pueda borrar. Píntame su nariz para respirar su aire. Carai! Eu non sei, pesa, pero debe de ser unha botelliña de viño. Eva Méndez, Xandre, moitísimas gracias por estar por aí. Que guai! E máis? Quen queda por aí? Tocouche? Pois claro, tocouche. E por aquí entrega de un para ir a correr e de botar así ajo ou café con leite. Moitísimas gracias a vos por haber estado aquí, por vir. Máis agradecemento, home, que... Y que no se pueda borrar. Pinta su carita que yo quiero sentir. Su carita en mi corazón, o si no yo no puedo vivir. Ay, píntamelo otra vez. Eu non podo con todo. Ay, yo me moriré. Si, podedes quedar, pero non ocupedes moito espacio aí. E agora vamos a ir chamando. Atención, porque aquí xa se vai a empezar a desvelar cousas. Iremos chamando aos representantes das murgas e comparsas non premiadas con ningún dos tres premios en caixa.
Entón, vamos alá cos infantiles e que suba para recoller o diploma o representante da comparsa da Asociación Cultural Alfaya, señora ou señora representante, nena ou nena representante da Asociación Cultural Alfaya, que vaya vindo. Por ali. Denominaron 4 representantes porque un aparecíalle pouco. Entón, aplauso. Representante da comparsa, motoristas e Fórmula 1. Está dispersouse o personal, aí veñen. Un aplauso, por favor. Representantes da comparsa Asociación Xiada, que vai entrando tamén. Moi ben eses aplausos espontáneos e merecidos. Vamos alá cos representantes da comparsa Escola de Baile Tomasón. Aquí é representante da Murga Asociación Aveira, que suba un representante a recoller tamén o diploma por aquí. E vamos alá co concurso xa, que vayan preparándose os representantes. Representante da Murga da Residencia do Maior, que vaya subindo, por favor. Representante da Murga de Castiñeiras, arriba ao escenario. Representante da Murga Tarde, Mal e Arrastro, que vayamos subindo. Representante da Murga Cofradía da Dorna, arriba. Non sei, creo que os estou mandando chamar un pouco rápido, non? Pero é que non sei onde están. E se están a tomar o café no Caseira, tardan moito en chegar. É que, claro, entran pola dereita, entran pola esquerda. Representante das Murgas Aquelarre Portus e representante... Xa non sei nin os que están arriba, eu xa me perdín. Que suban os representantes de todas as Murgas. Falta o representante da Murga de Carreira. Que caos. Sí, sí, sí. Bueno, eu sei que estades esperando este momento todos. E xa cheguei á última folla, xa non teño máis para poñer tantas follas. E o que vamos a facer é achegarnos todos un pouquiño atrás, porque vamos a facer xa a entrega dos premios en metálico e vamos a saber os que ganaron. A ver, organización. Vente, querida Antía, ven. Aquí temos o cheque que é totalmente de curso legal, moi cómodo para meter na carteira, doblado en 4 cómodos cachos. Quero un redoble de tambores. Saberíades facer un trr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 
Cheque,
conmemorativo moi chulo para enmarcar no salón da casa e para tarde, mal e arrastro. Suenan las samba, es carnaval, blancos y negros, hasta mañana, todo se olvida, el carnaval, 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 te quiero. Tuven que subir ao redoble de tambores porque aí non... Bueno, vamos alá. Co segundo premio, témolo aí xa? Vamos a subir o segundo premio. Segundo premio para... Segundo premio, aquí o temos. Segundo premio de 600 euros e cheque conmemorativo é para... Aquelarre Portus. ¡Qué alegría! Bailaremos sin parar en el mundo entero. Carnaval, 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 te quiero. Aquí temos o primeiro premio. Estades preparados todos e todas? Antía, va. Ben, como xa vos dixen, fixemos unha categoría a parte de 800 euros para murga local. No caso de que unha murga local non levara o primeiro premio, fixémola obviamente ca mellor intención para poñer en valor iso porque creo que o merecedes. Máis alá da vestimenta, máis alá da coreografía, non? Hai moito que dicir nas murgas locais e creo que ten un valor extraordinario, non? Moi ao meu pesar, este primeiro ano que por fin lle dixen os técnicos, por favor, vamos a facer unha categoría local e que sabedes que o xurado, cada un dos membros do xurado califica, pois dende maquillaxe, ata música posta en escena, bueno, o membro do público, non? E eu fago un pouquiño o xeral, o que vexo en xeral, pois, a pesar diso, todos e todas coincidimos en que este primeiro premio era merecido para a Asociación de Veciños de Carreira. Alcalde, por favor. Alegría. Non sei se o alcalde quere dicir unhas palabras, pecharo. Si quere subir alguén a dicir algo tamén. Alguén que non sea alcalde. Diego! Sin desmerecer, por favor, a todas as entidades culturais que estades todo ano a traballar e fixestes un traballo moi bo hoxe, de verdade. Non me berredes, ¿Dónde se cobra esto? Eso, onde Herminia, a pasar por caixa no ayuntamiento. Bueno, a ver, hai alguén por aí. dis unhas palabras o señor alcalde. Queres dicir algo? No, está ben. A ver, unhas palabriñas, home, aí. Furones, hombre, que tal? Que tal, Antía? É un placer conocerche. Chámome... Eu chámome... Sí, Juan, chámome Juan, home, desde que nací. Home, eu criéme aquí toda a vida. E, bueno, é un placer compartir micro aquí con o noso alcalde. E, bueno, a verdad, outra... hostia, estou vendo un déjà vu. Antía por un lado, Antía por outro. Bueno, oye, que suban todos os de carreira porque
É o mellor que hai, Carreira! Somos os mellores! Moncho, non te vayas, que somos os mellores! Gracias a ti e o teu esforzo! Miña sogra aí aplaudindo! Que bonita estás! Bueno, e agora os ganadores vanos a volver a deleitar ca canción, non? Veña arriba toda a xente daqui de Carreira que queremos volver a escoitarvos toda esa maravilla de canción. Vamos alá. Todos arriba, veña para arriba, veña para arriba, veña. Aí. Moi ben, moi ben. Moi ben. Moi ben. Felicidades, felicidades, parabéns, parabéns, moi ben. Veña, a dalo todo. Moi ben.
Bueno, e os de Lugo un poquillo tamén que vivan, Bueno, pouco máis há que dicir. Isto foi unha maravilla e esperamos vos para o ano. E recordade, por favor, que temos aí o enterro do Filipiño, do empalmado difunto. Así que nada, a disfrutar moitísimo do carnaval con sentidiño. Deica, hasta o ano.